O meu nome é Eva, son membro da organización da Foliada. Eu son Laura e tamén son compañeira de Eva. Bueno, eu conto un pouco a historia como naceu a Foliada. A Foliada realmente naceu como unha xuntancia de amigos que se facía no Pazo de Congresos e pouco a pouco foi medrando. Tamén as nosas inquedanzas eran máis grandes e realmente o punto de inflexión da Foliada foi no momento que a trasladamos do Pazo de Congresos ao pobo, non? Aí empezamos cos cantos de taberna, que a día de hoxe é un dos pratos fortes da Foliada, e dende fai 13 anos ata o día de hoxe. Este ano é a edición número 13, entonces a estrutura da Foliada ven sendo un pouco a mesma desde que a subimos ao pobo. Fai 3 anos incorporouse o Venres, entón seguimos un pouco con eso. Este ano, así como novidade, temos que hai máis grupos participantes nos cantos de taberna, foron 20 grupos, no Serán teremos 13 grupos, despois teremos o concerto de Pelepau e de Mascarpone, antes habrá un obradoiro de baile, eso durante a xornada de hoxe. Habrá a marcha gaiteira e o Serán, que tamén é algo característico, que é o que empezou e que o seguimos conservando. E despois mañán, xa temos pola mañán o que é a animación de rúa, despois vamos a ter unha actuación de baile, unha actuación infantil que está máis orientado para os nenos, os xogos populares, e despois habrá os concertos de David Salgado, o Blues do País e o Sindicato da Verbena, e con eso remataremos a edición deste ano.